Os nervios estábano matando. Sentíase como a peixe fora da auga. Era un delincuente de pouca monta que se dedicaba a furtos menores, estafas e apostas ilegais. Nunca na vida tivera que correr grandes riscos e xamais se enfrontara con ninguén, nin cos puños nin a punta de pistola. Non sabía de que trataba o asunto, pero debía de ser algo moi gordo, pois a recompensa era demasiado suculenta. Aquilo viñalle grande, pero faría o mellor que puidese. Entrou no banco intentando disimular o seu desacougo, mais tiña o corazón acelerado, suaba por todas partes e sentía unha calor por todo o corpo que o derretía dende dentro como a unha candea. «Boas, que desexa?» preguntoulle unha muller con traxe e aires de intelectual. Quería... Intentou ordenar as ideas que se amontoaban na súa cabeza. Teño unha caixa de seguridade. Conseguiu por fin artellar. Sí, claro, acompáñeme. Ela non lle deu maior importancia ao asunto. Comprobaremos os datos e despois poderá acceder á sala onde se gardan as caixas. Espero que trouxese a chave. Ela sentiu incapaz de artellar palabra algunha. Os bancos poñíano nervioso. Sentíase insignificante, como se lle estivesen facendo un favor por guardarlle os cartos, cando en realidade deberían ser ao revés. Os formalismos, a letra pequena, un montón de termos que non dominaba nin comprendía, facían que os vise como expertos estafadores, mentres agardaba que en calquera momento lle saltasen á xugular e o deixasen sen pinga de sangue. Pensaba que xogaban coa ignorancia e confianza da xente para sacar beneficios e lucrarse. Todo conforme, señor García. Por favor, veña por aquí, díxolle a muller logo de comprobar a identidade e os datos do propietario da caixa. El seguiuna por unha serie de corredores para logo baixar un andar. A muller abriu unha porta e deixouno pasar. Colleu unha caixa dunha parede repleta de pequenas caixas numeradas e deixouna enriba da mesa que había no centro da habitación. Despois retirouse e deixouno só. Co pulso temoroso, rebuscou no peto na procura da chave. Abriu a caixa lentamente, como a se temese o contido desta, mais decepcionouse ao ver o que gardaba a caixa no interior.